Era moi tarde e todos durmían. Un home, refuxiado na escuridade da noite, avanzaba amodo polo corredor intentando non facer ruído, pois non quería que ninguén o vise. Sería algo rápido e sinxelo. Entraría, faría o que tiña que facer e esfumaríase sen deixar rastro. Abriu a porta con moito coidado, prestando atención a calquera son que puxese en perigo a súa misión. Dentro da habitación, escoitábase soamente a respiración lenta e rítmica de alguén dormindo. Achegouse á cama paseniño, coma se desfilase por unha corda frouxa. Nunca fixera algo semellante, pero sempre había unha primeira vez para todo. Non estaba seguro de se sería capaz, mais non vacilaría, non podía. Estaba disposto que fixese falla para acadar os seus soños. Localizou unha almofada tirada no chan, recolleuna e aferrouna con todas as súas forzas. Pouco a pouco achegouna á cara da persoa que dormía, allea a todo o que estaba a piques de acontecer. A falla de oxíxeno fixo que espertase o suficiente para decatarse de que chegara a súa hora. Case non houbo resistencia. En cuestión de segundos, a vida abandonou o seu corpo e quedou relaxado e quedo, moi quedo. Parecía que seguía dormindo. Quedou un intre contemplando o corpo inmóvil, agardando que espertase dun momento a outro. E despois do que lle pareceu unha eternidade, deixou a almofada onde a collera e saíu do mesmo xeito que entrara, a modo e sen facer ruído, como unha fantasma ou un soño, que deixa atrás de sí a incerteza de saber se pasou de verdade ou se foi froito da imaxinación. Mais o pequeno relucir da luz que se filtraba polas ventás na chave que levaba colgado do pescozo facíao completamente real, igual ca unha estrela do ceo.